Boa noite. Bueno, o equipo levaba unha xeira moi positiva, chegou a derrota. Como analizas unha derrota dun Castellón que no día de hoxe foi, podes decir que foi superior ao Depor? Sí, pois o que diste, non, estamos fastidiados, queríamos seguir con esa boa dinámica, estábamos moi ben, a verdade, o equipo estaba facendo un traballo espectacular, hoxe intentámolo, pero é certo que o Castellón puxo as cousas complicadas, que quizás non estuvemos cómodos en ningún momento. Sí que é certo que ao poñernos por diante estábamos defendendo sin balón, pero tampouco sin pasar excesivos apuros, e a partir do gol que nos meten, que ao final é unha situación difícil de defender, pois o partido volvese un pouco máis tolo, e nesa xogada a balón parado, pois creo que xa é un mazazo do que nos costa moito levantarnos, non? E como che digo, quizáis pois estivemos moito tempo sin balón e non tivemos esa calma cando recuperábamos para ter fases máis largas, descansar coa pelota, movelos, e quizás por eso o equipo tamén despois tiña un pelín menos de enerxía para conseguir darlle a volta, non? Pero, bueno, como digo, un partido no que foron superiores, temos que tratar de analizar os erros que cometemos, sobre todo nos goles, non? Que sempre o digo, creo que é unha máxima deste equipo, non? Que queremos encaixar pouco e ser fortes, sobre todo aquí en Riazor estábamoslo conseguindo, e, bueno, tratar de analizar esas situacións dos goles e seguir traballando coa cabeza fría e con calma, non? Para a semana que ven, que temos outro partido aquí na casa, é moi importante. Que tal, Lou? Pasou un malo equipo con balón, non sei ti que xusto estás neses inicios de xogo, como viches ti, como, bueno, foi enfrentar esa presión tan agresiva do Castellón? Boas noites. Bueno, eles son un equipo que vai moi alto, que trata de igualar na primeira línea de presión, bueno, é complicado salir desas situacións, non? Cando calquer equipo che ven man a man é moi difícil en calquer categoría, pois tratar de xerar superioridades e de sair coa pelota xogada. É certo que conseguimos salir nalgúnas situacións, pero non conseguimos instalarnos en campo rival, case sempre, bueno, non tivemos esa pausa ou esa tranquilidade para instalarnos en campo contrario, mover a pelota, e, como digo, eso ao final o que che fai é pasar tempo co balón, que eles sufran tamén, que estén incómodos, pero é un equipo que cando lle quita o balón que sufre, pero, bueno, xa che digo, creo que hoxe non estivemos finos, non foi o noso mellor partido, hai que asumilo con naturalidade e con calma, analizalo durante a semana, que como facemos cando gañamos tamén, e xa che digo, non? Con moita calma e moita tranquilidade, seguir todos xuntos, traballando no día a día como vimos facendo, e para encarar o partido da Real B con gañas e con moita forza. Na acción a balón parado, sorprendemos un pouco a entrada dese xogador, porque viña do banquiño, eles esperaron un pouco para que saíse o futbolista italiano para poder rematar. Contanos como viviches un pouco esta acción. Bueno, é unha situación complicada para valorar, e agora eu sin vela repetida, porque, bueno, ao final nos corners eu estou en marca individual tamén, e non che dá para analizar, para ver esa situación ou como foi, desde que zona entrou. Como che digo, verémola durante a semana e trataremos de traballalas como facemos cada semana antes de cada partido, non? Hola, Adrián Menéndez, estamos en Radio Marca en directo. Bueno, ti como galego, agora entendo que estás esperando ese sorteo do martes, ademais o partido que ven a semana que ven, non? Pero ese sorteo do martes como galego, faiche ilusión un posible derbi, prefires outro tipo de partido na Copa? Boas noites. Bueno, agora non, sinceramente era o último que tiña na cabeza, non? Hoxe é un día fastidiado, tiñamos moita ilusión en conseguir os 3 puntos, cando perdes doe, hai que sufrilo, mañá é outro día, levantarémonos e pensaremos na semana que ven no partido da Real, e cando sexa o sorteo, pois, bueno, xe dedicaremos tempo á Copa cando toque, non? Sempre o digo, imos semana a semana, poñendo foco no corto plazo, sobre todo, en cada partido, en analizar cada rival. Para min esa é a maneira de afrontar as cousas, non? Como che digo, de momento non temos a cabeza posta na Copa.